Ola, benvidos a este telexornal de Rabi TV. Chega a lava do volcán da Palma ao mar. O mércores 29 de setembro, ás 11 hora canaria, a lava xa chega ao mar. A Playa Nova. Unha pregunta, Miguel, que tal vai por aí? Pois un pouco mal, a lava está destruindo todo o seu paso. Os animais teñen que correr polas súas vidas, porque onde están xa non será habitable. A lava no mar xa ten 50 metros de longo. Comeza o material de patio para os nenos e nenas de Chancelas. O 30 de setembro de 2021 comezou o material de patio para os nenos. Ola, Lara, que tal os vai por aí? Pois aquí vai moi ben, todos os nenos parecen contentos, xa teñen o seu material novo para xogar. Teñen xogos como o béisbol, xardinería, petanca ou a pelota voladora. Han empezado cuns voluntarios fantásticos da clase de sexto. Foi homenaxe a domicilio aos matrimonios por as súas bodas de ouro. A concexala socialista confían que o próximo ano xa se poida retomar a celebración nun acto público, pero de momento fanla a domicilio. O ano pasado entregáronse obsequios a 31 familias. As clases extraescolares empezaron o mércores 13 de outubro. Ti que dis, Lara? Este ano vaise facer karate, piscina, teatro e varias cousas máis, todo aquí, no CEI Chancelas. Empezan a vacunar os nenos e nenas menores de 12 anos. Pois sí, xa están vacunados coa vacuna Pfizer, xa aprobada entre nenos de 12, 5, 11 e 2 anos, e nenos de 6 meses. En 2 ensaios foi aquí nos Sergas. Por sorte, saíron ben. Facebook anuncia la creación de 10.000 empleos en Europa para construir su metaverso. A tempada 8, capítulo 2 de Fortnite lanzouse o 13 de setembro de 2021. Que nos queres decir? Sí, aínda que habrá algunos cambios no mapa despois deste evento, xunto cas novas skins e desafíos. A selección de España perdeu contra Francia na final do Torneo de Naciones. Selección de Francia, a selección española 2-1. Un gol de Francia fora de xogo, pero o árbitro non apitou e doulle a vitoria injusta a Francia.